Sí. Boas tardes a todos e a todas. Vamos a dar inicio ao pleno ordinario do mes de maio do 2024 e vamos a, antes de iniciar o que é a parte formal e a convocatoria do pleno, a unha, en este caso, a unha lectura institucional en apoio a, en este caso, pois a lei do ELA e ao colectivo coas súas reivindicacións e demais. O que vamos a ler son os acordos que nos solicitan. O Concello instará por escrito nos próximos 30 días o Poder Legislativo Estatal para que proceda a tramitación de xeito preferente, urxente e prioritario dunha proposición de lei que recolla as mellores achegas de cada unha das normas aprobadas unánimemente e non esqueza que a garantía dos coidados 24/7 que deben constituir a base fundamental da futura lei. En segundo punto, o Concello estará por escrito nos próximos 30 días a Deputación Provincial, en este caso de Pontevedra e a Xunta de Galicia, para que dentro do ámbito das súas competencias sociosanitarias teñan en conta as necesidades do colectivo de doentes e familiares á hora de deseñar, implementar e aplicar políticas que poidan incidir na mellora da calidade de vida dos afectados. O terceiro punto, o Concello comprométese a continuar prestando apoio público e reivindicación legal contida nesta moción ata o momento en que a norma sexa publicada e entre en vigor. O cuarto punto, o Concello comprométese como forma de colaboración directa desta administración local cos afectados por ela a poñer a súa disposición o asesoramento técnico dos servicios sociais municipais á hora de tramitar todas aquelas axudas ou prestacións establecidas para a mellora de calidade de vida dos enfermos, das súas familias, sexan do ámbito municipal, autonómico, estatal ou europeo. O Concello comprométese dentro das posibilidades técnicas, orzamentarias e logísticas municipais a colaborar coa asociación Agaela naquelas accións que esta asociación leva a cabo para dar visibilidade e concienciar sobre a realidade da patoloxía. Vale, isto é a solicitud que nos fai desde o colectivo para que déramos lectura, como en este caso, como apoio institucional da Corporación do Concello de Poio. Ben, damos paso ao primeiro punto, aprobación de datas de sesión anteriores. Sí? Vale. Queda aprobada? Vale, unanimidade. O segundo punto, conta xeral exercicio 2023. Alguna intervención? A proposta foi dictaminada pola comisión correspondente, sendo dictaminada favorablemente. Sí. Sí. Claro. Votamos, ¿eh? Sí. Votos a favor? O punto 3, modificación de crédito 8/2024, suplemento de crédito, dar conta, é dicir, isto é unha corrección que existe aí nunha das aplicacións e o que se dá é conta para determinar cal é a aplicación que corresponde, en este caso, a esa partida. Quer alguén intervir? Non hai... Sí. Sí, vale. Non hai de acordo, non hai... Moi ben. Aquí non votamos. Sí, non hai que votar. Non hai que votar. Nada. Punto 4, modificación de crédito, suplemento de crédito, financiación con baixas. Esta, a que está incorporada no orde do día o asunto, pero non foi dictaminado por comisión, temos que ratificar a súa incorporación no orde do día, con carácter previo. Foi o tema que habíamos falado que na xunta de portavoces e habíamos comentado que igual viña a pleno, é dicir, o que é a financiación, o suplemento de crédito, me imagino que tú no expediente podestes entrar, decir, coa baixa de distintas aplicacións para poder financiar o que é o modificado do que da obra do Porto de Raxón. Non, este é da obra de Liñares. Ese é o seguinte. O seguinte pode ser, sí. Bueno, 4. Non, é o 4. Sí. Non, estamos o 3. O 3 está. O de Liñares é o 4. Sí. O rematerial era o 3, este é o 4. Hai que ratificar a inclusión, votamos a súa ratificación. Votos para incluir a ratificación no orden do día. Vale. Por aquí
Sí, a ver, aquí varias cuestións. Vostede fai alusión a que evidentemente foi unha modificación, non sei se é unha modificación, un incremento, entendemos, de alguna maneira, do que estaba previsto para a obra de Raxó. No? Pero foi un incremento provocado por qué? Antes de iniciar a miña intervención, quería saber iso. Nos, vamos a ver, primeiro o que tenemos aquí é ao que vai ser a aportación económica, é un incremento de aproximadamente 140.000 euros, donde a Portos de Galicia, en este caso, vai a facer a aportación do 70 e nos vamos a facer a aportación do 30. Ben, nos o que estamos ahora é aprobando esta partida e despois ten que vir no próximo pleno, incluso nun pleno extraordinario, o que é a modificación, que é onde ven toda o que é a memoria. Por adiantar, decir, na memoria que nos adianta Portos, este incremento ven dado a casi o 90% por o incremento de que son os servicios, decir, tema de pluviais, tuberías, na zona do Porto apareceu, en vez de pavimento, apareceu adoquinado, que non estaba no proxecto a hora de facer o que a excavación, incremento de tubaxe, decir, vai relacionado, o 90% dese modificado vai relacionado con esas cuestións. Ben, nos entendemos que, neste caso, este suplemento de crédito que se está facendo é para dotar de máis crédito unha obra que é competencia de Portos de Galiza. Existe un convenio onde ambas partes, de alguna maneira, tiñan a responsabilidade de asumir unha cuantía, creo recordar, como ademais vostede decía, o Concello asumía a cuantía do 30% e o resto, hasta o 100%, asumía Portos. Entendo, polo tanto, que de esa cuantía que se asinou, esa cuantía que estaba prevista, agora hai un incremento que se dá, dadas as incidencias da obras. Entonces, nos entendemos que unha obra que é competencias de Portos de Galiza, que o Concello xa asumiu a parte que tiña que asumir, si realmente se producen incidencias na obra, pois que nas ten que asumir, neste caso, Portos de Galiza, e non a ten que asumir o Concello nin os veciños de Poio. Observamos, por exemplo, que partidas de alguna maneira se van a modificar para poder facer este suplemento de crédito, e observamos que se van a tocar partidas como poden ser as partidas dos colexios, como pode ser a partida do crédito que está retido para a cubrición das pistas de Montebaldío. Podemos observar tamén que se van a modificar as partidas de crédito para as iluminarias do Ari de Conbarro e de outras obras que tamén aparecen. Nos entendemos que o que lle teñen que exixir como goberno a Portos é que eles asuman ese importe e que non o teña que asumir o Concello de Poio. Por iso non estamos de acordo con que sexa o Concello quen asuma ese gasto a maiores que entendemos que ten que asumir Portos. E se existen incidencias, aparte vostedes sempre son moi reticentes co tema das incidencias das execucións das obras, pois teñenas que asumir, neste caso, pois os titulares e os que están facendo obra. Tivo que facer unha modificación tamén no convenio, porque se tivo que engadir este extremo que non estaba recollido, entendo. Non só ir ainda a modificación do convenio. Pero, no expediente puden acceder que tamén había, non se aprobado ese, pero sí constaba no expediente. Por iso teño esa información, porque a ben. Entonces, nos creemos que o que tiña que facer vostede é exixirlle a Portos, ademais do mesmo color político que vostede. Entendo que, xa con iso entendo que será mellor escoitado, dado que Portos a nós, cando estábamos aquí, o que facía era bloquear todas as propostas que lle facía e gobernar sempre según os seus colores políticos. Entón, ahora entendo que agora que teñen o mesmo color político, vostede o que ten é que ter peso e exixirlle que estes cartos non os paguen os veciños de Poio e que os pague Portos de Galiza. E iso é o que esperábamos que vostede fixera. Entón, por iso non estamos de acordo en que sexa o Concello quen asuma, neste caso, os prexuicios, as modificacións ou calquera alteración que provoque Portos de Galicia. Que non ten que pagar é Portos, non o Concello de Poio. E logo, outra cuestión, creo que vostede tivo unha reunión cos colectivos para falar deste tema e non sei se tivo acordo cos mesmos.
Ali nos non fomos a buscar e a comprometer os colectivos. Nos o que fomos foi a informalos e a explicarlle o que se iba a facer e demais. Sí. Bueno, aquí hai dúas cousas. Hai unha modificación de crédito para dotar da aportación municipal e outra é a modificación en sí. Vostede, cando era unha obra do anterior goberno, tildaba as modificacións e os cambios nas obras como chapuzas, era moi enérxico en criticar o goberno cando había modificacións nunha obra. Bueno, nos entendemos que as obras son difíciles e moi complexo prever nun proxecto todos os extremos de execución da obra e é natural que haya modificacións, pero, bueno, vostede se recorda o que decía vostede, o que transmitía vostede, o que mencionaba vostede e todo as palabras que botaba por esa boca con respecto ao goberno municipal, pois agora que lle toca gobernar se dá conta de cal é a realidade, non? E que non son chapuzas, senón que é a realidade do día a día. Nós xa temos dito con antelación que este proxecto era incompleto, fomos duramente criticados cando planteábamos que era necesario ampliar o ámbito da obra. Ao final conseguimos que se ampliara o ámbito da obra, éramos críticos cos acabados dun proxecto que iba a 1,5 millón, que ao final quedou en 900 e agora vai a 1 millón e algo, que iso iba ir en detrimento da calidade da obra. E agora, bueno, pois, os veciños xa están convencidos desto, hai numerosas críticas con respecto aos diferentes acabados e o modelo de plantexamento que se fixo, e, bueno, a realidade é esa. Nós non vamos a tildar de chapuzas, de incompetentes, que é o que decía vostede. E logo, outro extremo que nos preocupa é a modificación de crédito. Creemos que non é tolerable que se aminore unha partida para a escurrición das pistas de Montebaldío, que debería estar en execución e debería estar traballando para executar ese proxecto, por lo tanto non estamos a favor, nin que se aminoren outras partidas como mantenimento de colexios. Creo que a cuantía é suficientemente asumible como para que o Concello poida abordarlo sin comprometer proxectos futuros que son necesarios e que levan comprometidos moito tempo e que xa tiñan que estar en execución, porque non esquezamos que vostede leva gobernando xa un ano. Por lo tanto, non estamos a favor desta modificación de crédito, que é o que se trae aquí, nin estaremos tampouco en base á modificación do proxecto cando o traia. Sí? Ben, é dicir, primeiro varias cousas. Respecto ao que é a modificación. Se existe esta modificación é porque o proxecto que se lle envía desde aquí e que se valora aquí non contempla a maioría dos servicios que hai que repoñer. E na memoria, así de Portos, así o explica. Logo, o que ven a susanar é un erro xa provocado no seu momento de non informar da mitad das cousas que ahora aparecen. Decir, por exemplo, en ningún momento se falou que había unha base de adoquinado, en ningún momento se lle explica que nas algúns sitios había máis servicios dos que realmente existían, porque realmente en unidades de obra non se está dando ni máis incremento á hora de hormigonado, sino que o que se está facendo neste caso é o pago de servicios que non existían. No propio convenio, se vostedes o len, incluso había ese debate de que se o Concello tiña que facerse cargo de todos os servicios que eran municipais. É dicir, este modificado realmente son de servicios de competencia municipal. E o que se consigue é que se siga aplicando ese convenio. É dicir, nós o que estamos facendo é o convenio que aquí se aprobou e que se aprobou de forma unánime é cumplilo. E nese convenio se decía que os gastos eran 70-30. E por eso o que vamos a pagar é o 70-30. Despois, se di aquí que se vai a quitar de partidas dos colexios. Non é así, é dicir, son de obras que se executaron en algún caso e que quedaron sobrantes e se van a aproveitar. Logo, a suma dos 15.889 son de baixas de restantes de obras que quedaron sin facer, sobrantes de obras que se executaron e sobraron esas partidas, outras de algún préstamo que en este caso se pediu para facer unha actuación e quedou aí pois un sobrante e se fixo unha suma toda que é hasta 15.989.
Despois, por outro lado, 22.300 e pico euros ven do crédito inicial que sobraban xa aí e se van a aplicar en este caso, e os 7.000 restantes, como vostedes din, pois nós o que entendíamos, por ser máis xustos, era que, como a actuación vai a ser en Raxó, pois a posibilidade que momentáneamente se desplazan para esta actuación e para facer este modificado pola urxencia que ten. E nós, en este caso, foi o que lle explicamos, fomos totalmente transparentes cos colectivos para explicarse e explicarlle o que iban a facer. Respecto aos acabados que se mencionaban por aí, home, eu, en este caso, o que sí podo escoitar cos veciños é que están moito máis contentos cos acabados o que se está facendo na praia de Raxó co que se fixo en Ramón Encinas. Bastante máis, A diferencia, eu creo que está aí e o acordo dos veciños se pode falar con eles para que digan o seu resultado. A ver, cada un é responsable dos seus feitos, é dicir, nós xa non contábamos ter o seu apoio para que os veciños de Raxó poderan disfrutar desta actuación ni desta obra. O se queda demostrado cos seus votos, nós seguiremos apostando polos veciños de Raxó, queremos que se faga a obra de Raxó, e a alternativa era non facer nada, parar a obra e esperar a que se acabara. Logo, eu creo que os veciños son suficientemente intelixentes e teñeno claro, nós como goberno temos que tomar decisións, esta é a nosa decisión, a alternativa sería parar a obra e non facela, vostedes están en desacordo nun modificado para rematar a obra e nós estamos de acordo en este modificado para levar a cabo a obra. Esa é a diferencia e no punto, é dicir, respetamos a súa votación, pero nós somos goberno e temos que tomar decisións. Bueno, eu o que quería decir é que se alguén está en contra dos veciños de Raxó, dende logo é Portos de Galiza, non? Porque cantos anos levamos esperando a que Portos de Galiza execute esta obra. E sabe vostede cando Portos de Galiza decidiu executar esta obra? Cando se mirou presionado porque se iniciaba a obra de Ramón Encinas. Ata ese momento, Portos de Galiza non tiña ningún interés en iniciar o proxecto desta obra. E vostede sabe ben que era un proxecto que estaba bloqueado. Grazas a iniciar a outra... Sí, é así. Grazas a iniciar a outra parte do proxecto, por certo, que non era titularidade de Portos, de pronto a Portos de Galiza entroulle unha presa tremenda por levar a cabo este proxecto. E, bueno, eu creo que hai múltiples probas que din que a Portos de Galicia o Concello de Poio importalle pouco ou nada, a vista está que temos o Porto de Copelo, que é outra demanda tamén que está por facer, e, bueno, e como iso poderíamos enumerar un montón de cuestións e de demandas que ten. Logo vostede falaba de que isto é un convenio que se levou a cabo con Portos, pero que mire vostede, Portos tiña apalabrado co Concello de Poio xa fai moitos anos en convenio executar a totalidade de todo o que era ese proxecto. E, ademais, era un proxecto que estaba valorado n1.500.000 euros. Se mal non creo recordar. 2 millóns no que traba tamén o Porto de Covelo. E mire vostede no que quedou. É dicir, de todo o que eles tiñan comprometido para facer, resulta que quedan con que o Concello de Poio xa se vai a facer cargo de un 30%, inda que nun principio se falaba dun 20%, e iso se discutiu nas reunións e nas comisións que tiñamos con Portos de Galiza, e agora que se asume o 30% e o 70%, vostede di, bueno, aquí se está cumplindo o que está apalabrado. O Concello paga o 30% e Portos de Galiza paga o 70%. Xa, pero de que cantidade? Porque, claro, eu podo decir, non, eu estou cumplindo, porque o Concello de Poio paga o 30%, pero, claro, se vostede me está aumentando a cantidade, non é o mismo o 30% da cantidade que tiñamos inicialmente que da cantidade que tiñamos agora. Entonces, o que decimos non é se hai un incremento do gasto desta obra que no terá que asumir non son os veciños de Poio, é Portos de Galiza. Por qué? Porque xa ven incumplindo con este Concello dende fai moitos anos. E vexo que, a pesar de que este vostede gobernando, tampouco lle fan moito caso a vostedes e siguen pretendendo que sigamos pagando os veciños de Poio as eivas de Portos de Galiza. E nós témolo claro, a nos Portos de Galiza nin nos vai a tomar o pelo, nin tampouco vamos a permitir que lle tome o pelo os veciños de Poio que sigan pagando, pois digamos que os seus fallos e as súas eivas. Sí. Este proxecto estaba comprometido no ano 2009, cun orzamento de 1,5 millón, cuns acabados todos en pedra, cunha
calidade que nada ten que ver co que se executou finalmente, a pesar de que querían executar a metade do proxecto. E hubo que pelexar para que este proxecto salira. Este proxecto non saleu gracias a vostede, señor Moldes, nin gracias a Portos. Saleu gracias á presión dos colectivos, nin este nin o outro de Ramón Encinas. Saleu gracias a un convenio firmado co anterior goberno e gracias á presión veciñal. Porque vostede se oponía sistemáticamente, ponía paus nas rodas para que saíran estes proxectos. E, efectivamente, cando, mediante fondos europeos, conseguimos que se fixera outra parte, Porto se veu na obriga de facer esta. E quería facelo parcialmente, quería facer a metade. E hubo que volver a presionar cos colectivos para que o fixeran íntegramente. Logo, por lo tanto, isto non é mérito seu, é mérito do anterior goberno, non seu. Vostede se atopa o traballo feito como todo o que se leva feito ata agora. Con respecto ao convenio, aquí no punto 2 fala de o Concello de Pollo de levar a cabo as accións oportunas para que a altura libre entre o viario e a cota superior da praia pegada ao muro non supere os 55 centímetros, de xeito que se cumpre o recollido no artículo 5 da orden tal. Modifícase unha cláusula do convenio para que o Concello se comprometa a que a altura entre o viario e a praia non supere 55 centímetros. Sabe que ya están colando, non? É dicir, como vai a garantir vostede que o nivel da area baixa ou sube? Ben, esta cláusula, si non a pode aceptar, completamente lle están pasando a vostede a responsabilidade do que poida ocurrir pola falta de barandilla. A area, en inverno vostede o sabe, baixa moito, no verán sube, por lo tanto, esta cláusula, a non ser que vostede faga un pacto co diablo para que as mareas non operen na praia de Raxó, non sei como vai a cumprir. Por lo tanto, non debería aceptar a modificación da cláusula segunda porque lle están pasando a responsabilidade do Concello de Pollo con respecto ao cumplimento da normativa de 23 de xullo, a orden que fala das alturas mínimas para que leven elementos de seguridade como barandillas. Bueno, o que falamos, vostede non é responsable de nada, a culpa non é súa, a culpa é dos demais que fixeron mal o proxecto. Lle recordo que este proxecto o fixo Portos de Galicia, é un proxecto redactado por Portos de Galicia. Por certo, non é o único, se redactou en 2008, o primeiro que dou obxecto a compromiso de facer Raxó e Covelo. Raxó por 1,5 millón e Covelo por 1,800,000, que, por certo, sigue pendiente e, cando acabe Raxó, terán que empezar con Covelo, que é o comprometido. No 2009, fixeron un modificado no 2010, fixeron outro porque había que segregalos. No 2011 fixeron outro modificado, porque había que agrupalos. No 2014 fixeron outro modificado, porque había que actualizar precios. Bueno, todo isto pagando, é dicir, os modificados non saen gratis, son proxectos que hai que facer. Sí, acabo xa, alcalde. Entón, o que quero decir, estuveron mareando a perdiz durante 12 anos para non facer nada, hasta que non lle quedou máis remedio que facelo. E que vostede diga que a culpa é do anterior goberno cando o proxecto redacta Portos de Galicia e que de coña, vamos. Sí. Ben, como ben di vostede, redátao e pasamos os informes dos servicios do Concello e competencia do Concello desde o Concello. O que decía vostede que heredamos todo do anterior goberno, sí. Temos unha boa herencia, é dicir, unha boa herencia que é toda a débeda que nos deixaron, somos o Concello con máis débeda de toda a provincia de Pontevedra, e nos deixaron máis de 1.300.000 euros en facturas sin pagar. Eso é a herencia que conseguimos. Decía vostede que non foi gracias a nós que se vai facer. O que sí sabemos, porque nós sempre votamos a favor, pero sí, o que sí sabemos é gracias a que non se vai a rematar a obra do Porto de Raxó, que vai a ser gracias tanto ao BNG como ao Partido Socialista, que polo que parece van a votar en contra de aprobar ese modificado. Logo, de momento, sempre se aprobou de forma unánime, nós estando na oposición sempre votamos de forma unánime e a favor de que se fixera esa obra, esa humanización de Raxó. Pero ahora sabemos gracias a quen non se vai a rematar. Porque aquí, como hai un acta e demais,
Logo, os veciños serán testigos dos votos do Bloque e do PSOE votando en contra deste modificado para rematar a humanización de Raxó. Logo, sabemos gracias a quen non se vai a rematar. E por outro lado, resulta curioso, e espero que o BNG manteña esa postura, porque este problema vamos a ter máis grande multiplicado por 10 cando empecemos cando veña todo da depuradora e do proxecto de Sanxenxo. Logo faremos o mismo, non firmaremos, non faremos aportación do Concello e diremos que todo eso que vai a maiores, porque xa adianto que vai a maiores bastante, que pague o Ministerio, o Estado, Europa, pero o Concello non. Podemos tamén tomar esa postura. Logo, nós vamos a ser serios e cando firmamos un convenio e cando se aproba un convenio e se o convenio dese di 70-30, independientemente que sexa coa Xunta, co Estado ou con outra organismo ou institución, o vamos a respetar e o vamos a aprobar. Pero eu espero que cando veñan eses modificados, non de 40.000 euros, van a vir de moitos miles de euros, a ver se a postura tanto do Bloque e do PSOE o mismo, e decimos que o pague Estado, porque non teñen que pagar os veciños de Pollo, que pague o Ministerio, que pague o Estado, porque as modificacións dese proxecto xa pode adiantar que non van a ser de 40.000 euros. Me deixa facerlle unha proposta para votar a favor? No. É moi sinxela, non me deixa? Vamos a votar. É unha proposta sinxela, sí, me deixa. Vale. Eu estou encantado de votar a favor. Non pode culpar aos que firman o convenio de ser culpables de que non se faga obra. Eu estou encantado de votar a favor. O razonable sería que este tema o trouxera a comisión e puderamos falar de que partida se saca o diñeiro. O que non pode vir aquí ao pleno por urxencia con un tema destas características cando os colectivos non están a favor de que se retire ese diñeiro e cando non dou a opción de plantear alternativas. Tema 1. Segundo, esta cláusula é claramente invasiva por os intereses do Concello. É unha irresponsabilidade firmala, eu digo así, creo que polo seu ben e polo ben dos veciños de Pollo non debería firmala porque vostede non ten ningunha posibilidade de garantizar a altura libre entre a area e o vial, non o ten, é imposible. Lle están colando un gol pola escuadra para responsabilizalo do que ali poida pasar. Por lo tanto, lle digo, se modifica esa cláusula e modificamos de onde sacan os fondos para financiar isto, eu estaría encantado de votar a favor. Pero lle digo, lle están colando un tremendo gol. Ben, volvo a repetir o anterior. Decir, de onde sale o teñen ben claro, que os colectivos estén contra, vostedes poden ter unha opinión, nos temos outra, nos reunimos con eles, decir, eu non sei de onde vostedes sacan eso, é dicir, nos respetamos a reunión que tuvemos cos colectivos, vostedes sabrán para facer esa afirmación que están en contra de facer iso, e despois lle repito o mesmo, é dicir, agora igual se dan conta, quere vir con voltas, tamén nos pode pedir aí, pois non sei, se quere que lle poñamos un lazo, é dicir, cada un é responsable do que fai. O que está claro é que a obra de Raxó non se vai a rematar, en este caso, gracias aos votos do PP, ou perdón, do PSOE e do Bloque. O Partido Popular vai a votar o mismo que votaba cando estaba na oposición. Votou a favor de que se fixera a obra e vota a favor de que se remata. Vostedes votan en contra a que poidan os veciños de Raxó en poucas semanas disfrutar dunha humanización tan importante, de poder rematala e de poder pagala. Pero vai a votar en contra vostede? Votamos, votación, ora... Vai a votar a favor? Non, eu a favor. É que eu estou a favor dos veciños de Raxó. Entón vais a aprobar. Eu estou a favor dos veciños de Raxó. Vostede está en contra. Vostede está en contra. No, eu sei contar, 400 e pico votos tuvo o PP en Raxó, vostedes 70. Sí. Sí. Votos a favor? Votos en contra? Abstención? En contra ou abstención? Abstención. Abstención 4 do PSOE e o Bloque tamén cambia, vale, 3 abstención. Sí, sí. É a coherencia. Polo que se di, pasa que ahora, gracias, bueno, que a intervención miña parece que lle fixo reflexionar. Sí. Dixo co mellor viño. Sí, claro. No. Mire usted o que dixo o seu portavoz. Non sabía que estaba en contra dos refugiados de guerra. Punto 5. Recoñecemento extraoficial de crédito 5/2024. A proposta foi dictaminada pola Comisión de Facenda favorablemente. Vamos. Alguna intervención? BNG, alguna intervención?
No punto Recoñecemento extrajudicial. 5. Partido Socialista, alguna intervención no punto 5? Votos en contra? Abstención? Votos a favor? O punto 6. Expediente. Solicitud de bonificación, ICIO, expediente 1059/2024. Sí, tamén a proposta foi dictaminada favorablemente pola Comisión de Facenda, sí, por unanimidade pola Comisión de Facenda. Intervención. Alguna intervención? Partido Socialista, alguna intervención? Votos a favor? Todos. Todos. Vale. Muy bien. Vale. Sí. Sí. Punto... Consta en mocións no punto 7 unha Moción por urxencia presentada do Partido Socialista. polo Partido Socialista. Moción pola recuperación do rango das políticas de igualdade no Goberno galego. Sí. Hai que votar a inclusión? Sí, hai que votar a ratificación da urxencia ou a xustificación da urxencia, se que en primeiro lugar defender. A xustificación da Sí. urxencia, bueno, o decreto de constitución do novo goberno autonómico foi o pasado mes de abril e pensamos que correspondía neste mes de maio tratar o asunto, non deixalo xa para o mes que ven, rexistrámola, non dou tempo que fora a comisión correspondente, que sería a de Cultura e Educación, que xa se celebrara e está registrada, habría que votar a inclusión na orden do día, si. Muy bien. Votos a favor? Vale. Sí, explícamola. Sí. Vale. Non sei se todos os grupos tendes o texto da moción, sí. Bueno, a moción ven ao fío da constitución do novo goberno autonómico, donde comprobamos que a Secretaría Xeral de Igualdade desaparecía nesta nova legislatura e era sustituída no seu lugar pois por dúas direccións xerais, que como todos sabemos pois non é o mesmo unha Secretaría Xeral que unha Dirección Xeral. E, ademais, para a nosa sorpresa e para a nosa preocupación, miramos que eran dúas direccións xerais por separado. Unha delas, a Dirección Xeral da Loita contra a Violencia de Xénero e a outra, a Dirección Xeral de Promoción da Igualdade. Nos vemos que relegar as políticas en materia de igualdade a un rango inferior ven collendo o rumbo que está levando noutros lugares do Estado donde o Partido Popular pois goberna cos seus socios de extrema dereita e con Vox, que é de degradar as políticas de igualdade pois a unha cuestión menor ou pois a un tema menor dentro do goberno, cando para nós as políticas de igualdade ten que ser unha cuestión prioritaria e ademais ten que ser unha cuestión transversal e que marque toda a política do goberno. Outra dos temas é que separar a loita da violencia de xénero da consecución da igualdade real entre homes e mulleres pois é dar a entender que as dúas non teñen a mesma raíz, cando, despois de moitos anos e moitas décadas, tanto de traballo dos colectivos nas rúas e de traballo político e de moitas leis que se veñen aprobado, pois xa sabemos que as dúas teñen a mesma raíz, que a discriminación das mulleres e o trato desigualitario que sufrimos as mulleres, que, nalgúns dos casos, pois pode chegar a violencia ou mesmo ao asesinato. Entonces, consideramos que para actuar e solucionar estes dous gravísimos problemas para a nosa sociedade hai que actuar nesa causa común que teñen os dous, tanto as desigualdades como a violencia, e isto só se pode facer con un enfoque integral. Ademais, nos nesta moción incluíamos un acordo
donde instábamos o Goberno de Poio a amosar un compromiso real coas políticas a prol da igualdade e a traballar en dúas mesas de coordinación que levan moitos anos funcionando neste Concello, como é a Mesa de Coordinación Policial e máis a Mesa Local de Violencia, donde as traballadoras do CIM temos que sempre poñer en valor o traballo que se fai dentro o Centro de Servicios Sociais, tanto dende as concellerías de Asuntos Sociais como de Igualdade, que traballan coordinadamente e en conxunto, pero que ademais nesas mesas se daba cabida a moitos axentes sociais donde se intentaba dar ese enfoque integrador e actuar contra esa problemática. Sabemos que é unha cuestión onde hai que coordinarse tamén coa subdelegación de Goberno, pero xa llo trasladamos tamén á concelleira na Comisión de Cultura que xa se celebrou, que non se deixe de lado e que se este pendiente de reactivar estas dúas mesas. E despois os acordos instando a Xunta de Galicia a que as políticas de igualdade sexan o eixo vertebrador e transversal das políticas do Goberno galego, a que se lle devolva o rango de Secretaría Xeral que tiñan antes, a que as políticas de igualdade dependan da Presidencia da Xunta de Galicia para que dese modo se garantice esa aplicación integral e transversal, e, por último, que as políticas de igualdade e as políticas contra a violencia de xénero volvan a estar integradas no mismo órgano superior e de dirección. Estes son os acordos que nos propoñemos e esperamos que a Corporación Municipal vote a favor e poidamos aprobalo. Sí, nos queremos mostrar o noso apoio a esta moción que se presenta por parte do Partido Socialista. Compartimos os puntos que nela se recollen a respecto de, de aquí se insta a dúas institucións, se insta por un lado a Xunta de Galiza, estamos totalmente de acordo, creemos que as políticas de igualdades teñen que ter un papel relevante de acción de goberno, é evidente que a Xunta de Galiza coas modificacións que fai, dende logo non lle está dando o papel que as políticas de igualdade merecen en calquer goberno, porque hai que traballalas de maneiras transversais. Creo que é unha asignatura que todos os gobernos deben de ter como primordial. Iso por un lado. Despois, na cuestión que tamén se apunta, e aparte foi unha cuestión que saiu na pasada comisión, creo que fai 2 semanas, aquí se recollen puntos onde se insta ao Goberno de Poio a reactivar concretamente 2 mesas, que era a Mesa Local de Violencia e, por outra parte, a reactivar a Mesa de Coordinación Policial. Cando puxemos en marcha a Mesa de Coordinación Policial, que se puxo en marcha en febreiro de 2023, o que pretendíamos era, primeiro, adherirnos a un protocolo, era un protocolo de actuación que recolle o marco de como teñen que actuar en todo o que ten que ver coa bioxen, neste caso, a coordinación das forzas de seguridade do Estado a respecto da Policía Local. Nese protocolo se recollía cales eran as súas actuacións, como tiñan que actuar e como se iba a levar a cabo todo o que ia a ser a coordinación. Tamén participaban axentes da Policía Local que por primeira vez asumían o papel de poder protexer a víctimas que sofren no noso concello. E, ademais, hai que incidir noutra cuestión que non é menos importante, evidentemente, a coordinación e levar a cabo ese protocolo é importante, pero, grazas a esta adhesión, o Concello de Poio podía ter a posibilidade de ter máis financiación. Por que? Porque a hora de poder acceder a todo ese financiamento que permite o Pacto de Estado, unha das cuestións que se valoraban era precisamente poder estar adheridos a este protocolo que levamos adheridos dende o ano 23. Hai unha cuestión que a min preocupábame, ademais fixenlle a pregunta á Concelleira de Igualdade na Comisión de Cultura, era a cuestión de por que non se fixera ningunha convocatoria desta mesa.
E por que digo isto? Porque no mesmo protocolo e na mesa que se realizou despois, que era, neste caso, era a mesa local de violencia, se recollía que esa mesa tiña que ser convocada cada 4 meses. Estamos falando que foi constituída en febreiro de 2023. Entonces, descoñecemos cal é o motivo de por que esa mesa non tivo ningunha convocatoria. Creo que, ademais, apuntaba Silvia que no caso da mesa local de violencia, pois pasa un tanto do mesmo. Tampouco se realizou ningunha convocatoria. Entonces, é cando menos preocupante que non se realicen estas convocatorias. Pero é que, ademais, na mesa de coordinación é unha cuestión que exixe o protocolo no seu cumplimento, que teñen que estar convocadas. Ata día de hoxe non temos constancia de que así fora. E tamén nos preocupa que, ademais, non se teña constancia da existencia de estes órganos que son tan importantes. Eu entendo, e gustaríame saber, non sei se saben, pois cantos foron os fondos que recibiu este ano o Concello de Poio en materia de bioxen do Pacto de Estado, porque seguramente que a cantidade que recibiron incrementouse con respecto ao ano pasado e deberían de saber que un dos motivos precisamente é levar a cabo esta acción. Ben. Sí. Grazas, alcalde. Boa tarde a todas e a todos. Antes de nada, gustaríame sinceramente lamentar a instrumentalización da violencia machista, creo que con fins electoralistas, que implica a presentación desta moción e a súa forma de presentala. Vou a repetilo. Eliminar a violencia machista é un compromiso de todos, de todas nós, sen excepcións e sen fendas partidistas, nin en Poio, nin en Galicia. Por iso, cando nesta corporación nos concentramos fronte ás agresións, reafirmámonos no noso compromiso cada 8M, cada 25N, ou cando é preciso. Facémolo unidos, unidas, e cando queremos amosar o posicionamento fronte a esta lacra, facemos un consenso. Intentamos crear sempre un consenso. Estivera o goberno que estivera, no goberno, na oposición, así é como se fixo. E por iso queremos expresar a nosa sorpresa e a nosa decepción pola presentación desta moción, tanto na forma como no fondo. Porque xa no primeiro párrafo di que lle sorprendentemente, os cambios no organigrama da Xunta, que, por certo, foron publicados o 24 de abril e presentan a moción onte, o 24 de abril, antes do outro pleno, tivemos outra comisión, esa comisión, é dicir, tuveron tempo, pero presentana onte. Tardaron máis dun mes en decatarse dos cambios da Xunta ou agardaron a presentar esta moción porque empezaba unha campaña electoral. É que igual é para intentar axudar a Sánchez para rachar ese consenso básico que existía neste pleno, porque, ademais, miren unha cousa, esta moción é un despropósito. Por que? Porque o compromiso do goberno galego contra a violencia machista, por suposto, do goberno de Poio, é total, porque Galicia é a segunda comunidade con menor tasa de violencia de España, 30 puntos por debaixo da media, e sen banalizar, por favor, coas cifras, porque unha soa muller víctima de violencia é algo tráxico en Poio, en Galicia, en calquera lugar. Somos a primeira comunidade en ter unha quenda de garda específica para as víctimas e os seus fillos. A primeira en dar asistencia integral aos nenos orfos por violencia machista. A primeira en ofrecer vivendas tuteladas. Fomos pioneiros nunha quenda propia de asistencia xurídica, quenda da que síntome orgullosa de ter formado parte. E a primeira en recoñecer as víctimas de violencia vicaria ou violencia digital. Somos a única comunidade que dá unha axuda mensual ás víctimas de violencia machista. Pero vamos a ver, é que queda moito por recorrer.
Claro que sí. Pois, por exemplo, noutro campo, na Lei de Igualdade, unha das máis avanzadas de España, máis recursos que nunca, creacións de CIMs móviles, 5 novos centros de crise, protocolos de violencia LGTBI. Galicia xa era unha referencia a nivel legislativo en a dotación de recursos ás vítimas e na prevención. E agora somos tamén a primeira comunidade cunha dirección xeral específica para loitar contra a violencia de xénero. Porque esa é a verdade. En ningún caso se reduciu a importancia, senón que se redobrou os esforzos con 2 órganos de xestión especializados, dirixidos por 2 persoas de total implicación e profesionalidade. Esa é a realidade, que traballan baixo unha consellería cun goberno cun único presidente, Alfonso Rueda, que hai apenas 3 meses obtivo unha maioría absoluta en Galicia, o maior respaldo dun presidente da Xunta, en Poio, por certo. Quédame pouco tempo nesta primeira intervención, pero vostedes, nesta moción, ditada, non sei se por Madrid, por Santiago, non o teño claro, quixeron meter tamén 2 asuntos locais, nos que, por certo, tamén minten, porque este goberno tamén ten unha prioridade absoluta coas vítimas de violencia. Nin a Mesa Local de Violencia, nin a Mesa de Coordinación Policial están desactivadas, como vostedes saben perfectamente. De feito, como ben saben, a Mesa Local de Violencia non pode convocarse ata que se produza o nomeamento da xefa de unidade de violencia da subdelegación de goberno de España en Pontevedra. Esa é a única realidade. Continuo, sinto excederme, continuo na seguinte quenda. Sí, Marga, non? Non, é o meu turno. Sí, non? Corresponde. Vamos a ver, sorprendida sí que estou agora porque, vamos a ver, comeza Rocío dicindo lamentamos a instrumentalización, é dicir, lamentar a instrumentalización de unha moción precisamente instrumentalizando máis que ninguén fixo aquí nas súas intervencións a presentación de unha moción. Rocío, cando teñas oportunidade, escoita a túa intervención e, de verdade, mira quen foi o que instrumentalizou aquí traer a este pleno a cuestión das políticas de igualdade. Mírao, porque a única persoa que falou de Rueda, de Sánchez, de si Rueda gañou ou non gañou con maiorías absolutas e quen fixo nin máis nin menos pola violencia de xénero, pois has de miralo e has de decir quen instrumentaliza os apoios que se dá ás vítimas de violencia, quen fai un uso demagóxico dese compromiso contra a violencia de xénero e a prol da igualdade. É curioso, cando menos curiosa a túa intervención. E despois, por puntualizarche, decías nos moitísimos datos que acabas de dar, bueno, un pouco así, todos moi de trazo grueso, que Galicia é a comunidade con menor taxa de violencia de xénero. Aceptamos a segunda coa menor taxa. Aceptando como válido ese dato, perfecto, pois nos podemos parabenizar por ese dato e preguntarnos, ademais, se tiñamos medidas, programas que funcionaban, que deron resultados con éxito, e que fai o goberno da Xunta? Cambialo, cambia as medidas, os programas e dalle a volta, esperando que outros resultados. É dicir, se tes un programa que funciona e se estás no camiño da igualdade e no camiño da eliminación da violencia de xénero e eres a segunda, aquí o compromiso é pola eliminación total da violencia de xénero. Non darse por satisfeitos e decir, pois agora vamos a relegar as políticas de igualdade, presionados, decíase na exposición da moción, bueno, pois porque agora igual o Partido Popular está nunha órbita onde igual lle pesa máis outro polo que é a extrema dereita, onde se ten que medir un pouquiño e igual as políticas de igualdade pois xa non son para eles tan importantes ou temos que empezar a utilizar outros eufemismos como matrimonios difíciles e cousiñas desas que se teñen escoitado tamén.
Rocío, de palabras socas estamos todos un poquinho cansados e cansadas. E de compromisos que son brindis ao sol tamén, e de manifestacións que son puramente estéticas tamén. O que necesitamos de un goberno son medidas reais e efectivas, e iso faise con políticas reais e efectivas. Sí, bueno, eu quería decirlle a Rocío que non sei por onde, a verdad que non sei por onde comenzar a intervención, porque teño tantas cousas que decirlle que non. Eu creo ten 3 minutos, ben. A ver, o primeiro que eu creo que se alguén está facendo populismo, dende logo, é vostede, porque a súa intervención en sí xa foi un populismo, unha propaganda de anuncios continuados de todos os hitos que conseguiu o goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza. Entonces, bueno, eu voulle dar a noraboa, porque, bueno, como nos enumerou unha serie de conquistas que fixo ese goberno, se alguén fixo populismo, precisamente foi vostede. Entón, eu creo que para ser un pouquiño práctica e ir ao fío da cuestión, porque vostede pasou o tema así por un pouco por riba e a mí realmente é o que me preocupa, imos a falar da parte que máis nos compete a todos, non? Que a parte que, bueno, eu creo que xa a compañera Silvia xa explicou cal era todo o posicionamento da Xunta a este respecto, pero se falamos de pollo, hai dúas cuestións que se pasan por alto e a min preocúpame. O primeiro, que tamén gustaríame escoitar a concelleira de Seguridade Ciudadá, porque seguramente que terá moito que decir neste tema e será sabedora do mesmo, coñecerá a cuestión e seguramente que nos podería concretar e dar máis información sobre este tema, porque, bueno, claro, eu non fago a intervención, nin lle fago a pregunta para escoitar os hitos que conseguiu o señor Rueda, nin para que me fale de Sánchez. Eu o que quero saber é cal é o motivo polo que non se convocaron nin a mesa local de violencia e cal foi o motivo polo que non se convocou a mesa de coordinación. Pero quédome realmente preocupada cando escoito que o motivo é porque están pendentes de que teñen que designar a unha persona do goberno. E a miña pregunta é, pero si cando se fai a convocatoria da mesa, hai subdelegada de goberno, subdelegado, entendo, non? Terán designado un subdelegado, o goberno do Estado terá designado un subdelegado ou unha subdelegada, digo eu, non? O Partido Socialista igual me pode decir, hai subdelegado ou subdelegada en Pontevedra? Sí, verdad, existe. Ben, pois é moi fácil, é simplemente instar a subdelegación, que terá o seu representante político, e decirlle, vamos a convocar a mesa de coordinación da violencia de pollo. Designen vostedes quen vai a ser a persona que vai a representar ese órgano. Lémbrolle que aquí a mesa de coordinación acudía a subdelegada no seu momento, e se non acude a subdelegada, pois terá que nomear a persona que acuda. Ou ten que estar esperando, o sea, que o Concello de Pollo está esperando a que unha administración que non é o Concello de Pollo, que é a subdelegación de Pontevedra, teña que designar a un cargo político para convocar a mesa, e que mo poñen peor, e que eu prefería que me mentiran, ou que me dixeran, pois mira, nos estamos organizando, estamos coordinando e non necesitamos convocar este órgano, ou mira, non temos ningún interés en convocar este órgano, ou non me interesa, pero claro, por un lado, Rocío faime, bueno, pois toda a propaganda do que fixo Rueda da Xunta. Resulta que non convocan a mesa porque están á espera de que designen un cargo, unha institución que non é o Concello de Pollo. De verdade, que eu, a ver si nesta intervención, Rocío, teño sorte, vai ao grano, e xa que non deixa falar a Concelleira de Seguridade Ciudadá, vostede me contesta precisamente a esta cuestión que a verdade que nos ten a todos bastante preocupados. Vamos a ver. Ben, gustaríame dicir, en contestación ás intervencións, que, bueno, pareceme estupendo porque veñen de recoñecer que as políticas do Partido Popular en cuestións de igualdade e de violencia de xénero eran efectivas. Efectivamente, os datos están aí, efectivamente, foron efectivas.
coido que é necesario, como foron reais e efectivas, pois explicalas, porque seguramente parece que non as coñecían todas, non? Entonces, esa foi a razón de explicalas, porque como foron reais e efectivas, provocaron eses datos. E precisamente o encargado do anterior goberno das políticas de igualdade e de violencia machista era o presidente que temos hoxe. Precisamente, el era o encargado desa área. De él dependían exclusivamente estos temas que estamos tratando agora, neste momento, que estamos tratando hoxe nesta moción. Polo tanto, se el foi o que organizou esta estructura deste novo goberno con eses resultados e con eses que o avalan, pois, máis que nada, deixémoslle facer e adiante coas súas políticas que están facendo desde o goberno galego e aquí en Poio as miñas compañeiras de Igualdade e de Seguridade Cidadá. Realmente pareceme increíble que sigan mentindo nun tema como este, porque revisando punto por punto a moción, na parte que se refire a Galicia xa eran, como lles dicía, un eixo vertebrador das políticas do goberno galego e siguen sendo ahora mismo. En Galicia agora temos, insisto, 2 departamentos especializados e profesionalizados en 2 áreas fundamentais que están dirixidas por 2 persoas enormemente capacitadas e con máis recursos que nunca, dende logo máis recursos que con gobernos do PSOE e do BNG. As políticas de igualdade xa dependen dun único órgano político, unha consellería e unha presidencia cun programa de goberno que recibiu, insisto, pois un apoio total e que vai a seguir traballando pola igualdade de homes e mulleres e para eliminar a lacra da violencia. Levamos moitos anos sendo pioneiros na loita pola igualdade e así vamos a seguir. Insisto, as mesas a Mesa Local de Violencia e a Mesa de Coordinación Policial non están desactivadas e convocarase en datas sucesivas das que vostedes coñecerán. En ningún momento, insisto, se rebaixou rango de ningún tipo a temas transcendentais, vertebradores e fundamentais, insisto, porque o que sí é rebaixar o rango da igualdade é non construir xulgados de violencia de xénero comprometidos para Galicia. Eso sí que é rebaixar, eso sí que é perjudicar, eso sí que é atacar a igualdade, non cumplir as medidas do Pacto Integral contra a Violencia. Sí, alcalde, agora remato. Atacar a igualdade é, por exemplo, deixar en liberdade a 1.200 delincuentes sexuais, coa lei do solo sí e sí, aprobada, por certo, polo PSOE e cos votos de BNG. Sinto, pero eso é unha realidade. Eu personalmente sei o que as víctimas padeceron con estas noticias e estas circunstancias. Insisto, para este goberno é fundamental e seguirá sendo. E así se convocarán convocarán as 2 mesas. Ten a palabra para pechar a intervención. Vamos a ver, como Rocío fala de mentira, que tamén é curioso, non? Antes falaba de instrumentalizar. Instrumentalizar é, por exemplo, pois poñer un stand de mero reparto de propaganda sin que haxa nada detrás. Eso é instrumentalizar, porque entón non é un stand, é un fotocol. E un fotocol é para facerse unha foto. Ti faz a foto e xa se acabou. Ese todo o obxectivo é facerse a foto. E as políticas a prol da igualdade e contra a violencia de xénero nin poden, nin deben, nin nos vamos a permitir que sean un fotocol. Eso por un lado. Segundo, eu creo que Rocío debería saber que unha dirección xeral é menos, está supeditada e está por debaixo de unha secretaría xeral. Sí, é así. E antes era unha secretaría xeral e agora
Son dúas direccións xerais. Entón, o novo goberno da Xunta de Galicia está rebaixando o rango das políticas a prol da igualdade. Non entramos a falar do que se fixo ou do que sucedeu, por exemplo, na Diputación de Pontevedra, onde directamente se dinamitou a área de igualdade, saltou todo polos aires e desapareceu. Tamén poderíamos falar do que pasou na Deputación de Pontevedra coa área de igualdade e co traballo que se viña facendo dende a Diputación de Pontevedra a prol de igualdade en toda a provincia. Desaparecido totalmente. Xuño 2023, novembro 2023, marzo, estas son todas as convocatorias da Mesa de Coordinación Policial, que era un requisito fundamental para a adhesión do Concello de Poio ao programa Bioxen, ter constituída e reunirse cada 4 meses a Mesa de Coordinación Policial. Todas as convocatorias que se deixaron de facer. Novembro do 23 e marzo do 24, as dúas convocatorias que nos saltamos co novo goberno local da Mesa de Violencia de Xénero. Cando se reactive, eu supoño que empezarán e convocarán. Non sei se van a facer os deberes e recuperar todas as anteriores, porque xa non lles vai a dar tempo. Rocío falaba aí de que antes as políticas de igualdade dependían directamente do señor Rueda e que agora el, con esa mente lúcida, diseñou este novo goberno da Xunta e que había que confiar en ese líder supremo e nas súas políticas. Nos confiamos moito máis no traballo dos técnicos, no traballo que se leva facendo durante décadas e na experiencia previa e en continuar ese camiño para acadar a igualdade real entre homes e mulleres e eliminar de vez a violencia que está baseada na discriminación. E por eso traíamos esta moción e por eso pedimos o voto favorable de todos os grupos. Eu, en este caso, pois, antes da votación, só quería facer 2 apuntes. Me gustaría, si esa media afirmación que se facía de si os puntos lilas eran fotocoles ou non había nada detrás, si iso era referente ao punto lila que se instalou en Campelo. Me gustaría si esa afirmación estaba relacionada con ese punto lila. Non, vamos a ver, Rocío fala da instrumentalización, fala de... Quero dicir, as políticas de igualdade non é un fotocol, non é un compromiso que se fai un día aquí, un 25 de novembro e non hai nada detrás. De un goberno pedimos un compromiso serio e o compromiso significa medidas efectivas, programas, axudas, poñer partidas e orzamento para destinar a eso. Ese é o que nos referimos. En ningún caso. Nos viñámoslo facendo, facíase antes xa con outras compañeiras na Concellería, nos últimos 4 anos se fixeron e en ningún caso. Vale, é dicir, non, porque con este goberno... Sabemos que a propia Concelleira de Igualdade, que non tuvo hoxe a oportunidade aquí non temos a oportunidade nós de escoitala a ela, estivo ali ao pé do cañón e que as compañeiras, as técnicas de Docín podemos estar confiadas e seguras de que elas, eses programas, están aí para garantizar o cumprimento de todo eso. Claro, non. Eu creo que me refiero que esa aclaración era necesaria. E os parabéns na comisión por esos puntos lila, tanto en Fátima como que vai haber en San Xoán. Eu creo que esa aclaración era necesaria porque eu entendía que estabas de acordo co traballo que se fan nos puntos lilas, co que había detrás e demais. E o segundo apunte simplemente quería facer, decir, as mesas están moi ben, pero o que é importante moitas veces son os feitos. E este goberno, e non é para, en este caso, nin para presumir dun logro, nin nada, decir, pero, ademais das mesas, por primeira vez, existe un protocolo policial de intervención en caso de violencias sexuales, é dicir, e foi que non aprobou foi este goberno. Logo, o compromiso deste goberno coa violencia machista está claro, porque pode haber moitas mesas, pero a primeira vez que existe un protocolo de actuación e como actuar foi aprobado por este goberno e foi feito por este goberno. Ben, pois nada,
Podemos saber en que órgano se aprobou iso? Aprobouse por decreto da alcaldía? Nós non tivemos coñecemento, non? É dicir, pois hai... Unha cousa interna ou... No, é dicir, hai outro día, foi público o feito, é dicir, existiron en todos os eventos reunións de coordinación con todos os corpos de seguridade e existe ese protocolo de actuación. Pero aprobouse en algún órgano? Creo que non. Protocolo, É dicir, un protocolo. É dicir, Como os existe un protocolo. protocolos, sempre hubo un protocolo de actuación, pois un protocolo máis. Vale. Como unha vez máis. Entón non é o primeiro protocolo. No, en este caso, de violencias, sí. Tamén se dixo en redes que era o primeiro punto lira, non era o primeiro, levaba moitos anos. Eso non se dixo este ano. Vale. De acordo, de acordo. Moi ben. Votos en contra da moción? E votos a favor? Pasamos a parte do control. Dase conta do estado de execución dos acordos precedentes e tamén dase conta dos decretos da alcaldía. Preguntas? Rogos? Quería saber, para aclarar, máis que nada, cantos robos e cantas preguntas temos? No, para ver se mo... No, a ver se mo pode aclarar o secretario, no. A ver, o... Creo que, no, a ver, eran 3 robos e 3 preguntas. Se o secretario me confirma, é para sabelo. Para saber que robos e que preguntas quero facer, preciso saber cantas se me vai a deixar. O reglamento está a disposición de todo o mundo. Eran 3, non, Juan? Sí. Vale, 3 robos e 3 preguntas, porque ás veces non quedaba claro se eran 3, incluindo robos e preguntas. 3 robos, 3 preguntas. Vale, ben. Bueno, eu voulle facer unha pregunta á Conselleira de Seguridade Cidadá, pero primeiro gustaríame lerlle unha pequena cita. Nos somos o goberno e temos que tomar decisións, dixo o alcalde neste pleno. Entón, volvo 2 plenos atrás e volvolle preguntar que ten que facer un veciño que atopa o seu vado bloqueado pola noite. Si ese comentario lo hizo el alcalde, la pregunta en todo caso sería para el alcalde, porque ese comentario no lo hice yo. O comentario é simplemente para que non me resposte, como fai 2 meses, herencia recibida. Porque as herdanzas, si recíbense, pero tamén hai que, despois dun ano, fai hoxe un ano que ganaron as eleccións. Sí, sí. Igual, Gracias, se tan dale mal, enhorabuena. se Gracias. tan mal está o vado, pois igual é hora de facer algo. Vale, bien. Estamos en ello. Es muy complicado, es mucha demarcación. Hay demarcaciones que pertenecen a la Guardia Civil, a la policía, a la policía local, y estamos intentando solucionar, cosa que ahora mismo no ha habido ningún problema hasta que yo recuerde la fecha en este sentido. Bueno, o problema do domingo con Barro fai 2 meses e medio, pode ser, que tivo que resolvelo o alcalde cunha chamada personal porque os veciños non sabían a quen chamar, por iso lle pregunto. El problema de ese día fue que era un turista, fue que un señor tenía un coche excesivamente grande y ocupaba parte del vado. Es decir, no, ese fue una circunstancia puntual y que no suele pasar, y menos en un sitio como una PO 308 en pleno casco urbano de Conbarro, que nunca ha pasado. El turista no se podía localizar porque era un turista, estaba dando una vuelta por Conbarro, pero ¿se solucionó o no se solucionó? Sí, ¿no? La cuestión es que si no se hubiera solucionado, tiene usted razón, pero se solucionó. Boas tardes a todos e a todas. Volvo a comenzar. Boas tardes a todos e a todas. Hoxe traemos, neste mes de maio, mes reivindicativo da nosa lingua, traemos un rogo a este pleno. Xa que no último ano
O noso idioma, a nosa lingua oficial, está sendo infravalorada polo goberno local. Vémonos na obriga, tristemente, de recordarlle a uns e iluminar a outros e a outras que no ano 2021 aprobouse unha ordenanza reguladora do impulso do galego no Concello de Pollo. Esta. Ya deixo para que se ilustren. Gracias. Voulles facer un pequeno resumen do que quere decir esta ordenanza que lles acabo de pasar. É un documento no que declara que o galego é o idioma oficial do Concello, por ser lingua propia e lingua de Galiza. Por tanto, este Concello empregará o galego en todas as súas accións, actuacións administrativas, internas na comunicación social, nas relacións coas cidadás e cos cidadáns. En definitiva, a nosa obriga é fomentar e impulsar o noso idioma. Ese documento ten 24 artigos distribuídos en 15 capítulos, onde se regulan accións como a presentación de resolucións e documentación administrativa, publicacións, accións informativas e formativas, contratacións, servizos e un largo etcétera que no último ano vemos como está sendo atacado. Tamén establece a responsabilidade do noso Concello no impulso institucional do idioma e a labor de mellora da calidade lingüística e da linguaxe democrática inclusiva. Entón, por tanto, rogamos que fagan vostedes un esforzo como representantes públicos dunha institución que ten que promocionar que non se perda o galego. Temos que ser impulsores, non retractores. E, últimamente, xa non sabemos se pertencemos a un concello de Madrid ou de Galiza. Moitas gracias. Ben, eu, simplemente por nada, me sorprendeu moito que cando falaba de ilustrar, para ilustrar nos tuvera que ler, quere decir que non é algo tampouco que sinta desde dentro, porque tuvo que ler toda a súa intervención. En segundo lugar, non hai o dos ataques, pois, bueno, unha opinión subjetiva, pero non sei a cal sea o ataque. E o terceiro, e que lle quede claro, o que non vai facer este goberno é impoñerlle a nadie como debe de falar. Logo, nós creemos na liberdade lingüística deste Concello. Logo, nos impoñer a nadie. Cada un é libre de expresarse no idioma. En este caso, promover o galego sempre, querer o galego sempre. Pero creo que vostedes, o Bloque sempre se equivoca dunha cousa. Pensan que son os mellores galegos, os únicos que defenden o galego, os que pensan que saben mellor falar galego, e eu creo que se equivoca. As persoas que máis dano lle fixeron o galego foron vostedes, por tratar de impoñer. Pero vostedes teñen unha responsabilidade como goberno local. E iso teñen que entendelo e acatalo. E non truxen isto para impoñer, dende logo, pero cando estamos nas institucións, no. Pero bueno, hai que ser responsables, hai que saber onde está e que asento ocupa cada un. Estamos en rogos e preguntas. Vale, eso tamén hai que máis preguntas? Presente. Máis preguntas? Sí. Ben, si, teño unha pregunta, bueno, teño dúas. Podo facer as dúas? Xa me adianto antes de nada para saber. Teño dúas preguntas e un rogo. Vamos a intentar... O reglamento é para cumplir, dicir, se cada un o facemos a medida... No, eu quero cumplilo, quero ser respetuosa co regulamento, porque ademais... Os reglamentos son 4... Vostede sabe por que o fixemos, ademais. Decir, sí, por para controlar sobre todo a educación das intervencións que vostede tiña. O que máis aportacións fixen foi que vostede faltou a mitad das comisións. No, eso é mentira. Eso no. Comprobe. Home, agradezcolle que este tan pendente de se eu veño ás comisións ou non, pero xa lle digo que non, porque sei perfectamente e traerei ya no seguinte pleno traio as actas das comisións. Perfecto. Mire, rogo su preguntas, decir, para que quede claro, o que di
e creo que interpretamos sempre así, 4 en total. Ben. É dicir, se hoxe quere facer un rogo máis, non vai ser este goberno que lle interrumpa. Pero acostúmbrese a respetar o reglamento. É dicir, porque sempre ten dúbidas, sempre escapa con disculpas, é dicir, son 4 en total. E así, é dicir, eu cando estaba na oposición era o que me pedían vostedes e me teña que atir. Con 7 concelleiros era o que tiñamos, non tiñamos máis. Se eu non me queixo. No, Simplemente pregunto para estar informada e logo en función da información. Teño unha pregunta. Con motivo de... Dirixo ya a pregunta a vostede. Sí, sin problema. Con motivo de que vostedes están realizando ahora as obras, concretamente na Reiboa, porque van a facer unha... Bueno, se está facendo un circuito, neste caso para BTT. Entonces, nos queríamos saber que vai a pasar co parque que está ali nas inmediacións da Reiboa, si vostede ten previsto trasladar ese parque a outro punto cercano da zona ou se vai a eliminar. Ben, eu creo que incluso na prensa algún recollou, noutros non. É dicir, a intención do goberno é instalar o que existía ali, decir, nas proximidades, en dúas zonas totalmente próximas, e incluso a idea é incrementar algún aparato máis que se está, en este caso, reparando e modificando, tamén incrementar. Pero vai ir todo nas inmediacións. O sea, que se vai a recuperar. Sí, sí. Que é unha pregunta que nos están facendo. A idea é facendo. arranxar o peche do propio Colexio Isidora Riestra, aí gañamos un espacio e se colocarán as máis próximas, pois, en este caso, os aparatos individuales e os demais colectivos, pois, nunha zona próxima. Pero van a quedar, a idea é todo o contrario, vamos a intentar incrementar o número de aparatos que existían ali. Ben, e despois teño outra pregunta, vaime permitir que lle de lectura e me ilustre, non é porque non a sinta, pero é para ser máis concisa no tempo, sabes? Entonces, porque como temos un tempo e non vamos a votar aquí demasiado, entonces, isto non vai de sentimentos, vai de ser operativos e prácticos. Xa estamos acostumados ás súas ilustracións. Entonces, entonces entendo que estará ben ilustrado. Home, de todos aprende, do que hai que facer e do que non hai que facer tamén. Efectivamente, non sabémolo tamén. Aprendemos o que temos que facer. Vostede é importante que aprenda o que ten que facer no goberno. Rogo pregunta. Eu vai a ser unha pregunta, pero voume permitir facer unha breve explicación antes de executar a pregunta. Ben, non hai tempo regulado, dígolle para rogo, non hai tempo para rogos e preguntas. Donde o pon? Creo que no regulamento, non. E iso que faltei algunha sesión según o alcalde, pero creo lembrarme que non. Bueno, vamos a... Ben, a miña pregunta ten que ver co servizo de recollida do lixo do Concello de Poio, que neste caso presta a empresa Valoriza. E a miña pregunta ven ao fío do seguinte: durante moitos anos, e vostede o sabe, cando estivo na oposición, ainda facía alusión, foron moitas as notas de prensa, convocatorias e demais. Eu, claro, quería vir informada porque non me queda todo na cabeza, entonces truxen algunha das notas de prensa para facer refrescar donde vostedes denunciaban continuas irregularidades da empresa de Valoriza. Como, por exemplo, o PP denuncia que Valoriza reclama 80.000 euros por os seus propios erros de cálculo. Despois falamos disto. O Partido Popular localiza máis de 300 colectores de lixo obsoletos en Poio. O PP denuncia, xa o dixen, denuncia por a empresa Valoriza por erros de cálculo e, outra que teño aquí, Valoriza, o PP reclama a empresa Valoriza compadreo co Concello de Poio. E así podería estar enumerando diversas notas de prensa. Vostede dixo que cando chegara este goberno, primeiro, iba a baixar a factura do lixo, porque vostede decía que a factura do lixo era máis cara da provincia, pero vostede, ademais, entendo que tamén tiña responsabilidade de correxir todas esas irregularidades que vostede
denunciaba do servizo. Fíxese que incluso unha das irregularidades que vostede se denunciara dende a oposición que o propio servicio non cumplía coa carga lateral que tiña e se lle sancionou a empresa con 80.000 euros. Vale, dito isto, para que sirva de precedente, decir que non sei se vostede sabe, pero o contrato da empresa xa ten 8 anos e, concretamente, se nos vamos ao prego de condicións e nos vamos ao artigo 15, nos di directamente isto que lle vou a ler. Di, os licitadores nas súas ofertas indicarán o material móvil a utilizar nos diferentes servizos, expresando con claridade o que se entende por material necesario para a correcta prestación dos servizos e material de reserva. É dicir, aquel que non estando ordinariamente en servizos incluirá co fin de suplir os servizos por causa da avería ou reforzo ocasional. O material móvil a utilizar será o máis axetado ás características do servizo e ás necesidades do Concello e se renovará no período máximo de 8 anos, dende o inicio da concesión. Isto está recollido no prego de condicións da empresa. Entonces, entendo que o Concello de Poio ten a obriga de facer a empresa que cumpla ese prego de condicións e que renove, que renove toda a flota de colectores do lixo, ten que renovar vehículos, se recolle estrictamente que ten que facer a renovación total. E isto está no prego e ten que cumplilo. Lembremos que cando se fixo esa licitación foron varias as empresas que se presentamos e esta adquiriu o compromiso de realizalo. Dito isto, hai dúas cuestións que lle teño que volver a lembrar. Nin baixou o recibo do lixo e a miña pregunta é a seguinte. Quero saber se vostede vai a exixir á empresa Valoriza que cumpla o que está recollido no prego de condicións e que proceda a renovar a flota de todos os equipamentos no Concello de Poio. Ben, entendo que para min a pregunta. Sí. Ben, como vostede sabe, nós sempre dixemos que dividíamos, por un lado, o traballo dos traballadores da empresa, que sempre o defendimos e decíamos que facían moitos máis esforzos e gracias a eles o servicio se mantiña, e por outro lado, sempre mantuvemos unha postura contundente e, en este caso, crítico coa empresa. O facíamos na oposición, vostedes decían que todo estaba ben, recórdolle, é a mesma empresa, é un contrato que xa ven desde o seu goberno e nos seguimos mantendo esta situación e opinión crítica hacia a empresa. Di vostede e pregunta se vamos a exixir, é dicir, o contrato é de obligado cumprimento. E esta semana temos unha reunión coa empresa respecto a este tipo de cuestións. E nos, é dicir, xa non é que sexamos nós, sino que é obrigado, se existe en este caso pois un contrato e unhas condicións que teñen que cumplir. E se nese pliego ven que hai que repoñer, en este caso, os contedores, os vehículos e demais, a empresa o ten que facer. Máis preguntas? Sí. Eu quería preguntarle ao señor alcalde, porque estamos preocupados por a situación de Tambos, seguimos sin ENIL, seguimos sin plan de usos. Queremos preguntarle cando vai a convocar a Comisión de Seguimento da Illa de Tambo, e logo nos preocupa as labores de limpeza, de prevención de incendios, de desbroces, da mellora das sendas. Por exemplo, está en bastante mal estado a senda que baixa ao Faro de Tecno. Entón, queríamos preguntarlle por isto, se houve algún avance en canto ao ENIL, o plan de usos, que estaba, xa vai máis alá dun ano de goberno e xa estaba en marcha e moi avanzado na etapa anterior, e logo, cando ten pensado convocar a Comisión de Seguimento, porque, bueno, xa fai varios plenos que prometeu convocala e de momento ainda non a convocou. Ben, o compromiso foi o mesmo que mantuvemos cos propios colectivos e xa lles anunciamos no outro pleno, é dicir, hai dúas das persoas funcionarias, é dicir, unha delas pois estuvo de baixa tamén e
eses documentos que presentaron teñen que ser informados polos propios técnicos e así que sen informados e demais, pois se convocará a mesa para, en este caso, para informar dos documentos e para que todo o mundo teña coñecemento, se dará traslado antes deses documentos para que cando vayan á mesa pois teñan o contido real. Respecto aos desbroces, en Semana Santa se realizou xa un primeiro desbroce e a intención é volver a realizar outro. Tamén nos fixeron traslado do plan de emerxencias, que tamén a idea é, unha vez que este informado e valorado polos técnicos, tamén é trasladar á propia mesa, e iso é o noso compromiso, así que estén informados polos propios técnicos do Concello, se convoca a mesa e antes se dá traslado de todos os documentos que existen. O sea, cando este informado, me diga, Sí, convoca a mesa. claro. Pasa que, por exemplo, Enil foi entregado a última modificación, a petición súa, en novembro, quero recordar. Pero aí tuveron que despois facer bastantes variacións e a fusión tanto dun documento como de outro. Eso foi na anterior, é dicir, hubo unha entrega en agosto, houve outra entrega creo recordar que en outubro e a definitiva en novembro. E despois unha... Falo de memoria, Sí, despois unha reunión entre os propios técnicos, en este caso do Concello, cos propios técnicos que elaboraron os documentos, e a nosa intención é traelo tanto antes. Entón, hai unha entrega posterior a novembro. É dicir, máis que unha entrega, ese documento foi falado entre eles, é dicir, o que entendemos é que ten que ser un documento que cando se aprobe, a intención é que sexa o máis real posible. E por eso, unha vez que ese documento este informado polos técnicos e demais, se levará á mesa para que na propia... Antes de enviar á mesa, lle enviaremos os colectivos para que teñan un documento para traballar na mesa e facer as súas aportacións. O documento ten que ser correcto, pero a miña pregunta é: hai entregas de documentos posteriores a novembro? De modificacións? Reunión seguro. Decir, o que non lle podo asegurar é se presentaron un segundo documento. Eu creo que non, pero non me atrevo a... Vale, e despois tamén hai outra problemática, como vostede sabe, que no primeiro documento que vostedes aprobaron, incluso na elaboración de NIL se contemplaba xa distintas accións que tiñan xa que facer con ese contrato e que despois, por outro lado, vostedes mismos habían contratado a redacción dun plan de usos que xa tiña que incorporar o NIL, ou decir, aí hai bastantes cousas que, aparte do que conteña o propio documento, que os técnicos teñen que informar según o pleo que vostedes quitaron e o que se elaborou. É dicir, que é outra problemática grande. Lle corrixo, nós non aprobamos ningún documento. Nos tíamos documentos de traballo. Non aprobamos nada. Eran documentos de traballo porque se licitou na nosa etapa e logo viñeron as eleccións e non se pudo concluir, pero non aprobamos. É un dos principales problemas que poñen os propios técnicos do Concello para moitas cousas. Os principales problemas o que? As eleccións? Non, é dicir, que o propio documento que vostedes elaboraron tiña que ter unhas condicións, xa había moitas aportacións que en vez de facer unha contratación dun plan de usos xa tiña que ser polos propios redactores, varios documentos xa contemplaban esas accións e da forma que o fixeron vostedes, pois agora trae bastantes problemas. Trae problemas para as súas pretensións. O documento foi realizado pola secretaria, é un documento extensísimo, moi estudiado, feito por ela, tremendamente riguroso. Solo lle vou a dar un dato. O que pasa que non responde aos seus intereses. Solo lle vou a dar un dato. Pero é outra cuestión. A primeira vez que se sentaron todos nunha mesa e se puxeron cara o redactor do plan de usos, o redactor do NIL, a técnica de aperturas e a arquitecta, foi con este goberno. Foi a primeira vez que sentaron todos nunha mesa e se viron as caras. Fíxese vostedes como traballaban. De que forma traballaban? Non, é que o ENIL, porque vostede o que ten medo é que o ENIL lle impida facer o que quere facer. Non se preocupe. O ENIL é un documento paisaxístico, é un documento de protección. Non ten que haber nin un abogado, nin ten que haber un arquitecto, ten que haber a xente que participa na redacción, que son biólogos, arqueólogos, vostede naturalistas, que non sabe nin o que aproban. Non aprobamos. Pasa que vostede ten o seu relato. Escoite, no documento que vostedes aprobaron, nesa contratación, viña que tiña que existir unha asistencia xurídica, que non existiu. Logo, vostedes o que teñen que primeiro é ler o que vostedes mesmo aprobaron e licitaron, porque senón non se enteran. Que ten que ver que a empresa teña que ter no seu organigrama de traballo un asesor xurídico para que non... Pois que non fixo. Como que non fixo? Que ten que ver eso con que a abogada do Concello este presente na mesa?
Non lío palacre. Pero quen di que a abogada da empresa? Vostede di que a primeira vez que se encontra... Vostede o que ten que facer é ler organigrama. o que aprobaron no pliego. E volvo a repetir, a primeira vez que se veron todos os técnicos diante foi con este Concello. Sabe por qué? Porque vostede tiña a mala costume de facer desas reunións, como di vostede, son tomas de contacto, pero ao final iban avanzando cousas e ao final as cousas e os informes o fan os técnicos. E cando chega ese momento, cando veñen os problemas, e volvemos á casilla de inicio. Logo, esa mala costumbre de facer todo de calquera maneira é o que sucede ahora con De moitas calquera experiencias. maneira, sí. Exactamente. O que é unha mala costumbre con a técnica de aperturas ou a técnica que informa de urbanismo teña que estar informando un enil. Eso é que é unha mala costumbre. Pero vostede, bueno, vostede ten... Por vostede aprobaría sin informar. No, eu aprobaría... Mais preguntas? Eu aprobaría o que hai que aprobar, hasta que non lle responda aos seus intereses, que é un problema, Mira, pero estaremos pendientes. Non se preocupe, é compromiso este goberno e lle volvo a repetir, non aprobaremos nada donde a mesa de seguimento de tambos non este de acordo. Vale? Ese é o compromiso deste goberno e se vai a manter. Pois esperemos que sea. O compromiso de convocala, claro. Claro. Pero hai que convocala, claro. Moi ben. Máis preguntas? Sí. Boa tarde a todas e a todos. A miña pregunta era para o concelleiro de Deportes. E era un pouco a seguir afondando un pouco no tema, xa preguntou Marga, por o tema da pista de Puntrac que se montou aí. A verdade é que se montou unha pista pois desmontando un parque infantil moi usado, donde probablemente haya que talar 2 árbores. Esta corporación vai pasar a historia por a corporación da tala, non? E a verdade é que non sei se foi decisión súa, do alcalde, da corporación, porque realmente 100 metros máis adiante onde se está instalando esa pista, desmontando e desfacendo un parque, hai unha esplanada tremenda de terreno vacía, onde pode ir perfectamente ubicada esa pista. Se van a cargar un parque infantil moi, onde había moita xente ali, rapaces todos os sábados que iba a xogar ali, merendas, cumpleanos, e se van a cargar 2 árboles e 100 metros máis adiante hai unha esplanada totalmente vacía e obsoleta. Non está protexida por costas. Se quere teño aquí a foto da limitación de costas. Está no mesmo rango que está esta. Entón, eu quería saber de quen foi a decisión, porque, desde logo, é lamentable. Sí. No, pero... A contestación é a mesma que do alcalde antes. O parque desmontase, vais montar. Ese circuito non colle onde tires? Sí. Non colle? Colle. Mira o relieve, non mires o couso, non Todo. mires os cuadrados, mira a zona plana. Sí, pero vai... A zona plana é a mesma onde se vai a montar. Ten a mesma planimetría, Tucho. A zona onde vai a Chisme, onde vai agora, ten a mesma planimetría. Cando queiras vamos ali o vemos, in situ. Cando queiras tú. Bien. Sí. O parque vai aproveitar para actualizar, que é un parque que necesitaba mantenimiento, vais a ampliar, vai quedar mellor do que está, vai quedar a pista feita nun sitio privilegiado, un parque privilegiado, e si, é un trastorno para a xente. Ese momento, mentre facemos as obras, a reparación, porque se fora quitalo e montalo, pois xa estará fácil. Pero, como o mantemento era o que era, pois, bueno, vamos a reparalo, a amplialo, A ver, aquel parque estaba nunha zona de sombría, pero había árbores, estaba moi ben instalado, moi ben ubicado. Non sei onde se vai poñer ahora outro, non desconozco, moi lexos non irá, pero non se irá a poñer onde probablemente debería de haber ido a pista de Puntrac, porque eu sempre pensei que iba a ir nesa ubicación, porque era unha esplanada, en planimetría ten a mesma, metros ten máis, non habría que desmontar nada, non había que facer ningún percance, ningún persuicio, non habría que talar dos árbores que probablemente, por lo que eu vin ali marcado, vai haber que talar. Non entendo, de verdad, me parece unha falta de xestión total e de, bueno, vestir un santo para desvestir outro, pareceme bastante incoherente, non? Pero bueno. E despois tiña outra pregunta, esta para vostede, señor alcalde. Se acabou esta pregunta, a mí o que me gustaría saber é se o BNG e o PSOE están a favor do circuito Puntrac ou en contra. Nós sempre estamos a favor. Moi ben, vale, perfecto. Pero non desa ubicación. Plantear cuestionamientos, non estar en contra. Non, decir, como dato, antes de buscar a ubicación, a parte de reunirse cos técnicos, tamén mantuvemos unha reunión co propio clube e intentamos buscar un consenso con todos na ubicación. Moi ben.
ubicar ese parque. Siguiente pregunta. Estamos a favor da pista de Puntrack. Estamos en contra da ubicación que vostede, con moi mal latino, escolleron. Vale, que lle quede claro. O tempo dirá. Vale, como sempre. Bueno, a outra pregunta vai para vostede, señor alcalde. A ver, señor alcalde, circo sí, circo non, circo sí. Vostede é un artista en sacalle protagonismo ao circo. Realmente, o circo monta vostede, non? Vostede monta un circo, porque a verdade é que fai un pouco, decíame, se eu estaba a favor dos refuxiados, que non esa é vostede, que firmou un decreto en contra da instalación do circo. Entón, este concello funciona así. Vostede fai deste concello un circo, porque a concelleira de urbanismo, 24 horas antes de instalarse o circo, dixo en comisión de urbanismo que non se iba a instalar. Aí mata. Vale. E non se entende moito despois do decreto que vostede firmou desfavorable, e que era un decreto bastante duro, que en 24 horas se pudera susanar. Bueno, si se podía facer, instando aos funcionarios a que cambiaran a súa versión, como así foi. O sea, vostede que é tan purista e dice que o que digan os funcionarios, primeiro o funcionario, o que había de dicir é que o circo viña porque había unha afirmación de que se instalara, probablemente verbal, se eles fixeron a súa solicitud en enero, depois houve en marzo outro requerimento, e cando puxeron as ventas entradas e os carteles, está claro que había unha posición afirmativa. Despois veu unha posición negativa, pois probablemente por a presión que había co tema de Ancar, e vostede instou, entre comillas, a unha funcionaria pois a poñerlle un pouquiño máis de trabas na licencia, unha posible instalación dese parque. A semana seguinte volven a cambiar e volve a dicirlle a funcionaria que sí, que hai que facer, e aquí a mañán se nos dou traslado de un consentimento verbal. Non sabía que había cambiado tanto a administración desde que vostedes entraron. Ahora os consentimentos verbales, ou sea, os trámites verbales son válidos na administración. Eu o descoñecía, pero parece que con vostedes chegou o cambio. Entón, quería saber un pouco de que vai vostede, non? De que vai isto? De circo ou de que vai? Ben, sí. Primeiro dicirlle unha cousa, parece que se acertou porque estuvo cheo todos os días. Todos os días. Eso non ten nada que ver. Vamos, decir, ahora tamén lle volvo a preguntar, está a favor de que veña o circo apoio ou en contra? Porque soplar e asubiar as dúas cousas? Estou a favor de que vostede non monte un circo desto. Vale, nin que vostede, este concello é unha cousa moi seria. Vostede está montando un circo deste concello. Eso é o que me preocupa. As súas afirmacións, as faltas de respeto, estamos acostumados. Logo, é dicir, aquí nos o que facemos sempre máis respetando a legalidade o máximo posible. Este circo que se quiso instalar pediu autorización para Ancar, se lle fixo unha serie de requerimentos, se lle dixo que en este caso pois que a instalación e demais. Primeiro se lle autorizou. Si non me interrumpe. Primeiro se, no, pero é que hai que seguir o fío das cousas. Bueno, é dicir, eu entendo que usted xa yo dixen máis unha vez, desde que non forma parte do goberno está nervioso, irrespetuoso, nos insulta, nos falta o respeto. Eu intento explicarlo. Non lle vou consentir que me diga que lle falto o respeto. Si quero calo, fala vostede. Está no turno de rogos e preguntas. Xa lle deixamos que faga un debate. Todo o que lle digo, pero non lle vou consentir que me diga que lle falto o respeto. Eu non lle falto o respeto. E todo o que digo é argumentado. Xa está facendo ahora. Por sorte hai unhas cámaras e se mira quen interrumpe, quen molesta, quen insulta chamando... Pero eu non lle falto o respeto. Mira, casi lle está faltando o respeto aos propios persoas do circo, porque nos está dicindo a nos circo como algo despectivo. Para nós, e volvo a repetir, e que lle quede claro, para nós defendemos a xente do circo, a labor do circo e o que máis. Si este goberno foi ao límite para eso, dixen yo antes, foi porque as persoas que formaban parte deste circo son refuxiados de guerra de Ucrania e desde este lado, como en outros concellos, non só onde goberno o PP, se fixo en Ribeira que goberno o Bloque, é dicir, en todos os concellos intentamos colaborar con toda esta xente porque non tiña nin para comer. E ese foi o motivo de facer un esforzo e cando fala a autorización, fíxese vostede como mete a pata, a autorización verbal non foi deste concello. A autorización verbal foi, en este caso, de Costas. Porque tuveron a sensibilidade con esta xente, igual que tuvemos nós, por unhas persoas que nin tan siquiera tiñan para comer. E os veciños de Pollo... Eso é mentira. Por favor,
Por favor. Eso é mentira. Por favor. Lle volvo a Mentira. repetir e mire... Mentira. Bueno, fagas a afirmación que queira, pero non me interrumpa, por favor. Vostede pregunte en Costas se a autorización que lle deu Costas para trasladalos hacia Seca se non foi verbal ou non. Pero volvo a repetir. Este goberno está orgullosísimo de autorizar a esas familias ucranianas que non tiñan nin para comer, que viñeron aquí cos seus fillos chorando para poder instalarse Porque firmou un decreto negando. Circo Porque firmou un decreto negando. E lle digo outra cousa. Porque firmou un decreto negando. Non sexa maleducado, por No, favor. porque usted me pregunta... Está mentindo. Mire, Usted firmou un É decreto... que é maleducado, insultou o concelleiro... Olvidando, Perfecto, firmou un fale decreto vostede. prohibíndolle. Mire, perdone que lle diga. Está sendo nesta corporación o concelleiro máis maleducado que está nesta corporación. Moi ben. Interrumpe, falta o respeto, insulta... A ver, vostede pregunta, igual o que eu lle contesto non está de acordo ou non comparte, pero me ten que respetar. Sí, claro. Pois xa está. Logo, o que lle digo é, e xa para acabar, que os veciños de Pollo apostaron e apoiaron, en este caso, o que fixo este goberno, que foi trasladar o circo para Seca, se instalou, e lle repito, tuveron un cheo todos os días. E os veciños de Pollo, e desde aquí quero lle dar as gracias, foron solidarios con familias ucranianas que non tiñan nin para comer. E non me arrepinto de nada. O volvería a facer. Vostedes son, en este caso, e están actuando da maneira que queiran, pero están pasando límites e líneas vermellas moi complicadas. Alá vostedes. Levamos un ano desde que foron as eleccións. Non sei como van a seguir actuando. Vostedes sabrán. Pero repito, este goberno seguirá defendendo a esas familias ucranianas que viñeron con necesidades. En algún caso, incluso, nos viñan aquí con rapaces pequenos, non tiñan nin para comer. E o que fixo este goberno foi intentar apoiar esas familias como fixeron outros concellos, Ribeira e demais. Vale? Logo, vostedes poden actuar como queiran. O único que lle pido é que sexan respetuosos. Vostede monta un relato Ten de algunha eso... pregunta? Sí, un rogo. Me dá un rogo. Vostede monta un relato de todo isto, vale? E é unha absoluta mentira. Por qué? Por qué? Porque sabemos que son ucranianos desde o día 24 de enero que viñan. E vostede montou, e vostede firmou un decreto negándollos. E xo sabía en enero, en febrero, en marzo, en abril. E agora chega aquí e se monta unha película de Harrison Ford, así en plan, son ucranianos, teñen fame. Obviamente, parece que o seu líder non lle importan os ucranianos nin os palestinos, non? Pero ese é outro tema. Entonces, non veña aquí a decir ora co relato de que son ucranianos. O tema eu non teño nada en contra de que se instalara o circo. O tema é como vostedes actúan, porque vostedes andan a salto de mata, non sabe facer as cousas, e un día din sí, outro día no, outro día sí. Lle preguntamos en Comisión de Urbanismo, lle pregunta a señora Caldas e dice, de ninguna maneira se vai a instalar este fin de semana. De ninguna maneira. Vostede non lle dixo nada, de ninguna maneira. Mire, que pasa? Que a cuestión é que funcionamos así, un día sí, un día non. E a vostede eso lle fastidia. Entón, eu lle digo claramente. E eu non o insulto, digo cousas que pasaron e son realidades. Mire, non se confunda. Perfecto, non me confundo. O que si lle digo é que a nós exemplos pouquiños, porque vostede foi o único concelleiro de obras deste concello que non podía firmar as facturas que vostede mismo compraba e contrataba. Sí. Rematou o pleno. Teño un robo, alcalde. Non, xa está rematou, son 4. Pero era moi constructivo. Por ben, pois, o próximo día. Sempre podemos fazer un robo.